estes deportistas acaden tamén os éxitos con esa labor moitas veces en segundo plano, fora dos focos, e que teñen os deportistas sempre a punto. Non están todos por cuestións de traballo, pero aquí temos Suso Morlán, adestrador de David Cal, a Omar González, adestrador de Javier Gómez Noya. Aplauso forte, reconocemento tamén para eles. Sen máis, vamos a escoitar os nosos deportistas. Un aplauso para Beatriz Gómez Cortés. Hola, bueno, como no soy mucho de hablar delante de los micrófonos, que me pongo bastante nerviosa, solo decir que muchas gracias a todos por estar aquí, de verdad. Gracias, Bea. Seguimos. Un aplauso. A ver qué nos conta Teresa Portela. Muy buenas tardes a todos. Dar las gracias al Ayuntamiento de Pontevedra, al alcalde, concejales y a todos vosotros por estar aquí hoy, por recibirnos. Simplemente, nada, pues a todos los niños y a todo el mundo invitarles a que hagan deporte, que se lo pasen bien. Y bueno, si vienen resultados mejor, pero sobre todo eso, que disfruten y que luchen por sus sueños. Gracias. Gracias a Teresa. Deixamos o piragüismo, pasamos ao triatlón, porque tamén está con nos Javier Gómez Noya. Bueno, primero agradecer a todos estar aquí esta tarde por este recibimento, que para nós como deportistas, creo que a maioría de deportes un pouco máis minoritarios, pois non é o habitual, non? Cando se recoñece públicamente o que facemos, o noso esforzo, o noso traballo, creo que é moi bonito, é moi reconfortante, sinceramente é o mellor premio que podemos ter a todo ese esforzo que facemos día a día, non solamente nos Xogos Olímpicos, senón durante os 4 anos que dura ese período en moitas outras competicións. Agradecer ao Concello de Pontevedra tamén por este recibimento, agradecer a todos vos por estar aquí, por seguirnos, por apoiarnos. Bueno, é un homenaxe moi bonito e pola miña parte o meu será estar no Campeonato de España que se celebrará aquí en Pontevedra a principios de setembro. E bueno, xa que o ano pasado no Europeo non puiden estar onde creo que debería, pois esperemos que este ano vaya todo mellor e ojalá que vos vexa a todos por aí nas rúas. Gracias. Bueno, pois ao dixo el que vai a estar o próximo 9 de setembro aquí en Pontevedra, nese importante campeonato de España que se vai a celebrar despois de que o ano pasado esta cidade fora quen de organizar nada máis e nada menos que un campeonato de Europa de triatlón, que por certo gañaron en Londres, ¿no? Pero bueno, veremos a ver qué pasa, ¿no? En citas futuras. Queremos tamén un aplauso, unhas palabras de David Cal. Muy buenas tardes a todos. Muchas gracias por vir hasta aquí a esta recepción. Bueno, da que uno sexa pontevedrés de nacementos, nací en Cangas do Morrazo, un puebliño que está aquí a 30 kilómetros, pero bueno, levo aquí vivindo 15 anos, levo 15 anos adestrando nas augas do río Lérez, e a verdade que este río deume moitas satisfaccións, moitas alegrías, e bueno, estou orgulloso de vivir aquí, de practicar deporte aquí, e iso, animo tamén a todos os rapaces que fagan deporte, aínda que todos non podan ser campeóns olímpicos ou medallistas, pois penso que é moi importante que o practiquen, e bueno, que o pasen ben. E bueno, iso, moitas gracias a todos por vir aquí, e iso. Gracias a David. Non lle pregunté se vai a ir a pola sexta medalla porque todavía o tema non está para eso. Non vamos a conseguir nada, non sabemos se vai a ir ou non vai a ir. Bueno, forte o aplauso, claro que sí. É verdad, é verdad. Sí. Ademais teño unha amiga que vive nesa rúa, sí, señor. En Cangas, ¿no? O aquí. Bueno,
Un aplauso tamén para a primeira muller galega, xunto coa coruñesa Sofía Toro, en conseguir unha medalla nos Xogos Olímpicos, Támara Echegoyen. Primeiro quería dicir agradeceros a todos o gran seguimento que tiven. Eu estaba ali en Weymouth e non podía vivilo aquí en Pontevedra, pero xa me dixeron a miñas familiares que foi increíble o seguimento e sobre todo quero que sepades que chegou hasta Weymouth e que creo que foi un dos empuxes que fixeron que, bueno, que finalmente a final fose nosa e que tivésemos ese esperado oro, ese oro que é para todos os deportistas un sono, pero creo que é moito máis e mellor que podamos compartilos todos xuntos e poder compartilo con todos vos. Creo que a vela é un deporte minoritario, creo que Galicia ten moitísimas coustas e creo que hai moitos clubes e moitos rapaces que están empezando agora, así que me gustaría agradecer ao Concello e aos concejales por este gran recibimento e pedirlles que por favor non abandonen o deporte da base, que non somos a pirámide a punta, pero que o máis importante é que haya unha boa base para seguir con todo isto. Me gustaría, bueno, como vedes, aquí están os adestradores, nunca salen nas fotografías, pero eles están sempre detrás. No meu caso non puderon estar aquí porque teñen, bueno, os seus compromisos personales, pero teño dos adestradores galegos, o meu adestrador técnico que sería Antonio Toreo e a miña psicóloga deportiva que é Defina Vicente. Eles non están aquí, pero bueno, quero que sepades que nos conseguimos os resultados, pero quen está atrás empuxando e axudándonos a conseguir os mellores éxitos son eles, así que un forte abrazo para eles. Por favor, espero que a partir de agora, bueno, a vela sea un deporte seguido, sobre todo practicado, porque realmente temos as mellores rías e os mellores mares que podemos desear. Gracias. Bueno, pues ademais seguindo as palabras de Támara, con un denominador común, que é a auga, non? Todas estas medallas están relacionadas de algún xeito ou de outro con ese elemento, non? Alcalde, concelleiro, membros da portavoces municipais, moitísimas gracias. Vamos a pechar o acto desexando que sigan os éxitos para os nosos deportistas, que nos sigan representando así de ben e que sigan ocupando portadas de medios de comunicación como fixeron, porque non é nada fácil que todos estes deportes aquí representados ocupen as portadas de todo tipo de tiradas de periódicos, de radios, de televisións durante tanto tempo. Que os sigan facendo e moitos éxitos, moitísimas gracias e moi boas tardes. Agora verá unha firma. Bueno, como temos por aquí os deportistas, que non marche ninguén porque temos unhas fotografías para a ocasión especiais que os deportistas, cada un deles, poderán firmar se o considerades necesario, o sea que van a estar aquí un ratiño a disposición de todos vos. Moitas gracias.